67, máis, bueno, o que temos contabilizado somos 67, dos cales somos, bueno, casi todos estudiantes e tedes información. En todo caso, vos resumo así moi brevemente por que estamos aquí e empezamos. Estamos aquí porque nos convidou Xavier Simón, fundamentalmente, e o seu grupo. Pero somos 5 grupos, logramos unha axuda de redes por dúas razóns. Porque levamos moito tempo algúns falando destes temas, con Talín, con Xavier, con Rafa, con Xan Carmona, había 20 anos, con algúns, ¿no? Falando de que había que traballar nesta dirección e de que traballamos cada un na súa ou na súa. E, bueno, había propostas, reuníamos as condicións, que é a razón fundamental, o sea, reuníamos as condicións para que non la deran, fixemos unha petición que logo revisando os papéis non xa tiñamos feito unha expresión de interés no ano 96, fixéramos un intento de proxecto que incluía bastante xente do Holanda, por certo, no ano 99, con Garrabou, neste caso solamente éramos historiadores, tamén unha proposta europea, que decir que as ideas estaban aí, o que queríamos facer estaba aí, e ao final tomamos a iniciativa de falar cos outros grupos e fixemos a proposta e non la deron porque reunimos as condicións. E agora, digamos, temos que decidir, empezar a decidir hoxe, xa tomamos as reunións, exactamente para que pedimos a axuda. Non dixemos para que pedíamos, pero a que de todos temos que saber para que pedimos, que facemos con ese recurso. E como facer funcionar esta idea, que polo que vimos cando nos juntamos, bueno, pues a todos nos interesaba, ¿no? Es decir, por lo menos os 5 grupos, e aos representantes dos 5 grupos, en distintos grados, algúns se ven centrais, outros se ven marginais, periféricos, a miña idea é que non, é dicir que se isto está concebido como nos concebimos e facémoslo andar así, aquí non hai periferia nin centro, hai un montón de ideas acumuladas que permiten explicar cousas que por separado non se poden explicar. Por lo tanto, vamos a iniciar unha práctica inédita, por lo menos no noso ámbito, que é a colaboración, non é un rollo de falar de facer cousas interdisciplinares, senón colaborar entre xente que ten distintas lenguaxes, que ten experiencias distintas, que ten formas disciplinares distintas de comportarse, e temos que generar, e creo que é fácil, a sensación que teño, e é puramente sensitivo e que é fácil, temos que generar, digamos, unha práctica común, é nova, que é cooperativa. É dicir, o que en ciencias experimentais levan toda a vida facendo, que non digo toda a vida, 150 anos, e que, desde logo, en humanidades é moi difícil. En enxeñería é máis fácil, en ciencias sociais tamén é moi difícil. De outras razóns porque, bueno, temos prácticas moi individualistas e moi... Leonardo é Leonardo, ¿no? E o grupo de investigación de non sei quen, pois non se sabe quen. Iso a nos pesa moito, nos contan todos os derechos de forma individual, etc. Digamos que o que podemos facer e o que nos impuseron aquí é agrupar coñecementos, ¿no? E obter resultados que queremos tamén nos, tamén os historiadores, que en todo caso temos unha ciencia que só sirve como reliquia, que cree moita xente, queremos facerlos aplicables. E aí está, eu creo que unha das claves do asunto, que o que fagamos é aplicable. E veredes que na sesión de hoxe todo está concebido para intentar sumar, entendernos e intentar empezar a responder a cousas que nos parecen importantes, pero temos que saber cales son. Iso creo que e o programa está pensado para iso, e xa claro, para diseñar o funcionamento ata decembro do 2012. E esa é a clave na que temos que pensar. Temos que ensayar unha nova forma colaborativa, que creo que é nova, e é o máis bonito. E ten en conta unha cousa, que a rede está pedida para iso. É dicir, a rede xa só funciona se somos capaces de funcionar conjuntamente, de reunirnos, de facer cousas, de ter sesións, de aprender uns de outros. Con iso xa funcionaría a rede, xa estaríamos cumplindo o objetivo da rede. Se ademais conseguimos aumentar a produción científica, facer pedimentos conxuntos, estrategias conxuntas para solicitar proxectos e tal, tamén. E a parte nos interesa todo o demais. Todo o demais que dixen antes, que creo que é o realmente importante, ¿no? Atopar solucións, facernos pegas preguntas e atopar capacidade para respondelas e diseñar ferramentas para solucionar os problemas que existen.
nada, iniciamos a experiencia así. Empezamos agora con a presentación dos 5 grupos. A idea é facelo, como vistes, non máis de un cuarto de hora cada un, se pode ser 10 minutos mellor, e logo unha pequena rolda de preguntas sobre o que fai ese grupo, e así xa enchemos a mañá. Por la tarde falamos de objetivos. E falamos agora ademais de que, como somos tan productivos, concebimos a sesión sin darnos conta de que temos que ver o que temos a reloj. É que é máis importante, é tan importante, e sí que é o que fai ler, ademais, non? Por iso que a hora de espera foi unha hora de falar e de comenzarnos e tal, como a espera. É útil, non? Pero falábamos de que, como somos donos dos nosos destinos, facemos o que queremos con o noso tempo. Entón, podemos modificar asambleariamente o programa e retrasar de 5 a 6 se queremos por la tarde. Nos parece que unha boa opción sería ir a un sitio alto, decía, un sitio alto, un mirador, para ver como fan os turistas, ver a paisaxe e logo a beira do río que te marca esta territorio. E con eso xa vamos falando do que vemos. Porque o historiador ve unha cousa, o historiador económico ve outra, o enxeñeiro ve outra cousa e o economista non ve nada. Se non hai números, non ve nada. Seguro. Así que venga, empezamos. Quen empeza? Quen empeza? No, Dani.